Ao lector. A necidade, o erro, o pecado, a corraña, ocúpannos o espírito e mínannos o corpo. E así coma os pingóns nutren os parasitos, nós cebamos os nosos benqueridos remorsos. Teimudos o pecarmos, frouxos o arrepentírmonos, facémonos pagar moi ben as confesións e volvemos contentos o camiño lamoso, crendo lavar con bágoas viles as nosas faltas. Na almofada do mal é Satán Trimexisto quen abala acadora a nosa alma enmeigada, e o prezado metal do albedrío de noso esváese por mor dese sabio alquimista. É o diaño quen terma dos fíos que nos moven, a todo o repugnante lle atopamos encanto. Cada día ao inferno descendemos un paso, sen horror, a través das abafantes tebras. Igual ca un pervertido pobre que bica e papa o seo martirizado dunha coiruda andada, roubamos de pasada un pracer clandestino, espremendo coma unha laranxa xa sen zume. Pechada e formigando coma un millón de vermes nos nosos miolos troula unha lexión de demos, e cando respiramos, a morte con laídos xordos río invisible abísmase en nosoutros. Se o violar, incendiar, empezoñar, matar, aínda non bordaron cos seus gustosos trazos a trama tan banal do noso ruín destino, é porque, ai, a nosa alma non foi abondo afouta. Mais por riba das cuzas, dos chacais, das panteras, dos escorpións, dos boitres, das serpentes, dos monos, deses monstros que ganen, ouvean, gorlan, reptan no zoolóxico infame dos nosos feros vicios, hai un máis feo aínda, máis gafo, máis inmundo. Sen facer grandes xestos nin soltar grandes berros, convertiría en rebo a terra se puidese e nunha boqueada lapexaría o mundo. A acidia, os ollos cheos dun pranto involuntario, soña con catafalcos fumando un narguilé. Ti coñeces ben ese monstro delicadísimo, hipócrita lector, meu afín, meu irmán.